Daban a ver un barco cargado de... Poliño, porco, paxariño, ovella y zarigüeya. Daban a ver un barco cargado de... Poliño, porco, paxariño, zarigüeya, gato, vaca, elefante, cocodrilo y abella. Daban a ver un barco cargado de... Poliños, porcos, paxariños, ovellas, zarigüeyas, gatos, vacas, elefantes, cocodrilos, abellas, cans, patos, jirafas, Cuellos. coellos, gatos, león. Buen día, ¿puedo llevar una entrevista? Sí. ¿Qué te prisa para Nadal? Celebrar la Nochebuena. ¿Vas a comer turrón? Sí. Tirando aí, ou non tens nin idea, tío, verdad, Eso é un desastre. Cal é a capital de Rusia? Cuida, no, espera, mellor, que este estudamos. Punto do horizonte entre o sur e o oeste. 6. Venga, esta vai para o final do mes. Di un número. Acción judicial para resolver unas... Sala de exposición, grande, videira, interior, que hacer un corredor, un balcón, un cuarto, una pared, unha casa. Verdad? ¿Por qué? Sí. Buen día, ¿qué tal? Estamos facendo unha entrevista a Pedro Patio. Podes contestarme unhas preguntiñas? Que actividades faz no teu tempo libre? Xogar ao fútbol. E gustache ler? Claro. Cal é o teu libro favorito? Genial, moitas grazas por participar. Bom día, que tal? Moi ben. Estamos facendo entrevistas a Pedro Patio. Podes preguntar? Podes contestar? Claro que sí. Xogar ao tenis. E gustache ler? Sí. Cal é o teu libro favorito? Os futbolismos. Genial, moitas gracias. Buen día, ¿qué tal? Ben. Estamos facendo entrevistas a pé de patio. Podes contestarme unhas preguntiñas? Sí. Que actividades faz no teu tempo libre? Debuxar. Gustache ler? Sí. Cal é o teu libro favorito? O de Isabel. Genial, moitas grazas. Bom día, que tal? Ben. Estamos facendo entrevistas a pé de patio. Podes contestarme unhas preguntiñas? Sí. Que actividades faz no teu tempo libre? Xogar a fútbol, dibuixar, moitas cosas. Te gusta ler? Moito. Cal é o teu libro favorito? Genial, moitas grazas por participar. Soletrea de atrás a la sustantivo, instrumento, cemento,